O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Unha nova traxedia na mar volveu golpear o corazón da ría da Arousa. O bateeiro Paquito 2 afundía o pasado martes a unha milla fronte ao cabo Corrubedo, con 3 tripulantes a bordo. Aínda se descoñecen as circunstancias que rodearon o accidente, posto que a embarcación non chegou a emitir un sinal de alerta, polo que as primeiras hipóteses apuntan a que un golpe de mar puido afundir o barco que realizaba a travesía entre Cabo de Cruz e Muros cargado de mexillón. Tras comprobar que non chegaban, un compañeiro que os agardaba no Porto Muradán dou a voz de alarma e activouse de inmediato un operativo de busca na zona de Corrubedo, onde un mariñeiro avistou o barco antes do afundimento. O mércores localizábase a embarcación a uns 40 metros de profundidade despois de que os mergulladores inspeccionaran a zona onde previamente se detectou a presenza dun cabo e unha mancha de aceite. Xusto detrás de min, a zona por fora dos baixos dos Teiláns, unha zona con 37 metros que parece que se localizou un cabo flotando que non ten por que estar ali, está firme ao fondo e daquela vaise facer unha comprobación da zona. Están avisados xa os GEAs da Guardia Civil e os buzos de Salvamento Marítimo, están en camiño e en canto cheguen procederán a revisar a zona, me imagino. Tan só uns minutos despois, o helicóptero da Garda Civil localizaba o corpo do patrón da embarcación, Germán Fernández Triñanes, flotando nas inmediacións da illa de Sálvora. A Salvamar Regulus trasladouno ata o porto de Ribeira, onde o seu irmán confirmou a identidade do falecido. O achado do cadáver poñía fin á agonía dos familiares do patrón, que xunto cos achegados dos outros 2 tripulantes seguiron con expectación o operativo de busca coordinado dende Corrubedo. O esforzo dos numerosos efectivos que participaron neste operativo sumouse o apoio de amigos, familiares e compañeiros de profesión dos desaparecidos que colaboraron nas tarefas de busca. Xunto aos alcaldes de Boiro e Ribeira tamén se desprazaron ata a zona o vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, e o delegado do Goberno en Galicia, Santiago Villanueva, que quixeron transmitir todo o seu apoio ás familias. Solidarizarnos coa familia, queríamos estar todos aquí representando coa delegación de Goberno, vicepresidente da Xunta e os alcaldes, para acompañar a familias, as distintas familias neste tráxico suceso. E, como vedes, estánse levando as tarefas de búsqueda, en este caso, por terra búsqueda tamén, os medios aéreos. En este momento están os buzos abaixo. Consternación e incredulidade, estes son os sentimentos que mellor definen o que está a vivir arestora o pequeno pobo boirense de Cabo de Cruz tras o afundimento do Paquito 2. Esta nova traxedia na mar leva consigo a vida de 3 veciños moi queridos e coñecidos en todo o Boiro. O patrón Germán Fernández Triñanes, de 52 anos, deixa a muller e 2 fillos, ademais da súa dilatada experiencia como bateeiro traballando dende moi novo na empresa Paquito. Fernández Triñanes militaba activamente na política municipal e mesmo chegou a ocupar un escano como concelleiro do PP na anterior legislatura. Que conocía personalmente aos 3, sobre todo máis a Juan Antonio, pero moitísimo máis a Germán, o patrón, e a Santiago tamén o conocía. Habíamos tomado moitas veces, salido xuntos, tomado as copas xuntos. Germán era un gran amigo, por moitas situacións, un gran amigo de todo o sector, moi querido en todo o sector, porque empezou de moi novo. Tiña unha persona con moitísima experiencia porque ele mamou o seu sector de bateo, mamou desde abaixo, unha persona experta, conocedora tanto do barco como das cargas, con moitísima experiencia que pasou milleiros de veces por aquí. É unha gran perda para o pueblo e para o sector, evidentemente.
Precisamente os anos de experiencia e a profesionalidade do patrón plantexan aínda máis interrogantes sobre as circunstancias que puideron rodear o accidente. As primeiras hipóteses apuntan a que un golpe de mar puido afundir o barco, cargado de mexillón. Sen embargo, son moitos os compañeiros de profesión que non se explican aínda que puido pasar. Non é normal porque tampouco non andaba tanto mar de fondo como ten andado outras veces, donde ten feita a mesma travesía xa moitas veces. Germán tiña 52 anos e levaba desde pequeniño no sector mexilloeiro, que de patrón de embarcacións, quero dicir, era unha persona con sobrada experiencia, non era unha persona que leva pouco tempo nesto, non? Entonces, tuvo que pasar algo, pero non se sabe todavía o que. Tras a aparición de Germán, falta por recuperar aínda os corpos dos seus compañeiros. Segundo Blanco, de 47 anos e pai dun fillo, e o máis novo dos tripulantes, Antonio Hermo, de 38 anos. O operativo de busca retomarase mañá a primeira hora. Esta noite permanecerán na zona os buques Don Inda e Sebastián do Campo. Ao redor das 5:30 da madrugada do luns, o arrastreiro Santa Ana comporto base na localidade portuguesa de Matosiños e propiedade do armador muradán José Balayo, naufragaba a media milla do Cabo Peñas, en Asturias. A embarcación, por motivos que aínda se descoñecen, encallou na illa Herbosa e afundiu case por completo. A bordo viaxaban 9 tripulantes, entre eles 4 galegos. Tan só o segundo patrón da embarcación, Manuel Simal, natural da parroquia muradán da Velleira, puido ser rescatado con vida por un pesqueiro que faenaba na zona. O resto da tripulación estaba composta por 2 portugueses, 2 indonesios, un asturiano e 3 galegos, todos eles veciños de Muros. Polo momento foron recuperados 2 cadáveres, o dun dos cidadáns portugueses e o do muradán Manuel Indalecio Mallo Brea, de 50 anos, natural da parroquia de Tal, casado e con 2 fillos. Permanecen aínda entre os 6 desaparecidos os outros veciños do concello muradán, Manuel María Taje Sendón e Lucas José Mallo Abeijón. Crese que os corpos dos tripulantes poden estar no interior, posto que se atopaban dormindo no momento do accidente, segundo relatou o único supervivente. Sen embargo, as malas condicións da mar, con escasa visibilidade e a pouca estabilidade do barco, están a dificultar o operativo de rescate. A nova do naufraxo do Santa Ana causou unha gran consternación en Muros. A pesar de ser unha vila mariñeira afeita ás traxedias no mar, o suceso non deixou indiferente a ninguén ao tratarse de tantas familias, todas elas moi coñecidas no municipio. Unha tragedia desta quedas marcado para a vida. Non quero nin pensar como estará o armador e outra xente e os familiares. Son tragedias que quedas marcado para a vida. E por encima son cousas que pasan que non podes facer nada. Sintes un pouco impotente porque non sabes que facer, mas que estar, sentilo moito, estar cas persoas que van a estar sufrindo máis que os demais, porque son os que sufren en carne, pero bueno, é verdad que a noticia que eu, como un jarro de agua fría, moi mal, porque é unha noticia moi drástica. Novamente nos tocou parte desa tragedia no mar. O Concello de Muros, por desgracia, sempre nos toca algunha parte, pero nesta ocasión tocounos demasiada parte, porque estamos falando de, polo menos a estas horas, 3 desaparecidos no mar, 3 veciños de Muros, 3 xóvenes, 3 pais de familia e 3 amigos de todo o mundo, 3 persoas moi coñecidas de Muros. Cae mal para todo o mundo, pero que lle vamos a facer? Se xa estamos acostumbrados a moitas cousas destas. Hai uns anos xa lle pasou ao mesmo armador outro que morreron a tripulación toda e salvouse o maquinista, o patrón de costa, o patrón de pesca, salváronse os 3. Iban no puente os 3, o barco embarrancou, tirou o puente a terra, salváronse os 3. Imagínate, é de comprender que sí. Unha lotería boa que esqueu para esta zona de aquí, por desgracia. Que sempre pasa isto. A noticia foi fatal, A noticia foi fatal porque, chicos, é moita xente. Tras a dor inicial, agora a prioridade é conseguir recuperar os corpos. Salvamento Marítimo e o Grupo Especial de Operacións Subacuáticas da Garda Civil tentan acceder ao interior do barco, aínda que se trata dunha manobra moi complicada. Preocupación entre o sector bateeiro pola chegada da toxina amnésica ás rías galegas, que se xunta coas biotoxinas do xénero lipofílico que estaban presentes desde finais do mes de marzo. A situación dos polígonos empeora por momentos para a desesperación dos mexilloeiros que se ven obrigados a pechar a maior parte das bateas.
Temen que se volva a repetir a situación do ano pasado, un 2013 realmente duro e do cal aínda non se repuxeron. Bueno, ese é o temor tamén que teño eu, porque a virulencia que está entrando, que pechen todos os polígonos, incluso aquí dentro das rías, chamémolle dentro de Rande, que prácticamente non pecha nunca, aquí dentro da ría da Arousa, pues, bueno, é preocupante, pero vimos de arrastrar o tema das toxinas do ano pasado, e ainda non repostos do golpe, pois parece que volvemos outra vez a levar o golpe outra vez. Este ano parece ser que vai a ser outra vez como ano pasado. Levamos con pérdidas 2 ou 3 anos, nós agora estamos parados a pagar o sueldo á xente que temos enrolada e a esperar. Perdendo carto. A toxina moi mal. No conxunto de Galicia permanecen pechados 45 de 50 polígonos. Dos 5 polígonos que permanecen abertos, 4 pertencen á ría da Arousa. Solo se pode extraer mexillón de 2 polígonos de Vilagarcía, un de Cambados e outro da Pobra. O resto das estruturas arousanas, un total de 18, están pechadas, o que supón 2.200 bateas inoperativas. Ao estar o mercado desabastecido, pois son unhas toneladas de mexillón diarias que non están salindo ao mercado. E iso acumúlase, queda acumulado aí, co consiguiente de cando isto abre, o nerviosismo da xente, o querer botar, o de sempre. O fuerte da cosecha, ven aí a finales de verano. Entón, a finales do verán sí que sería moito máis preocupante, pero bueno, eu personalmente me temo que a finales de verán que levemos outro gatillazo, xa é golpe en riba de golpe. Na ría de Muros Noia, máis do mesmo, os seus 4 polígonos mexilloeiros con 118 bateas teñen prohibida a extracción. E na ría de Pontevedra teñen os seus 8 polígonos clausurados prácticamente desde finais de marzo. É que hai que darse de conta de que hai polígonos que o ano pasado botaron prácticamente 8 meses pechado. Eso co tempo levará, non sei, a desaparición ou non sei. Normalmente sempre se emplea algunha xente de fora, últimamente non. A título familiar, a nivel familiar é listo. Os cobros están moi mal, entonces... A perder cartos, sí. Os danos xa se perciben claramente no sector, xa se poden ver desabastecidos os mercados e cocedeiros, depuradoras e conserveiras sen funcionar a pleno rendemento. No sector temen que este episodio tóxico poida prolongarse no tempo, aínda que esta última toxina, a amnésica, tende a desaparecer máis rápido das augas e permitir, polo tanto, a reactivación da actividade. Polo momento, os portos están medio baleiros, os barcos atracados e apenas se contrata persoal para faenar. Estes días nos que o mexillón non se pode extraer, os bateeiros aproveitan para realizar outro tipo de tarefas. Traballos de mantemento, desdobles, meter cría, traballos de mantemento. Cando non, a tomar cafés. Nós estamos facendo para reparcar, en canto abra, para poder quitalo. Claro. Porque necesitamos espacio para poder desdoblar e todo eso. Por outra parte, permanecen inoperativos o 50% dos bancos marisqueiros dos que se extrae ameixa, berberechos ou navallas. Nos o tema da toxina, nós estamos traballando, temos unhas poucas cofradías, estamos traballando aquí na zona 3, ese pedazo de aquí non corta. A toxina está na zona 1 e na zona 2, pero a nos collenos mismo na mitad da nosa concesión para ir tirando para Castiñeiras, tirando para a Arousa, e o resto de moito tempo libre. Estamos mandando casi todo un día sí, un día non, un muestreo da meixa, o Intenmar, está salindo todo perfectamente. Hoxe mesmo vamos a mandar outro muestreo máis, por si se incrementa ou por si pasara calquera cousa, pero de momento, xa che digo, estamos traballando nesa zona, tanto a navalla como a meixa, unha pouca flota aí, de momento sin problemas. Estamos preocupados porque se entra un pouquinho máis para dentro da ría, teremos que cerrar a zona esa, toda esa flota que anda está traballando aí. Agora, serra o pulpo, xa non vai haber actividade de pulpo, serra os poucos que andan a marisqueo, os dos aparellos pouco peixe están tomando, moi pouquinho non ten valor, entón isto será, pero terrible, tanto económicamente para os mariñeiros como para a cofradía, como para todos, non? O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.
Tras as eleccións nas confrarías galegas deste sábado xa se saben algúns dos nomes que poderían desempeñar as funcións de patróns maiores en cada seu pósito os vindeiros 4 anos. Porén, nos máis dos casos, haberá que agardar as eleccións do próximo día 14, cando os vocais elexidos este sábado escollerán entre eles o seu líder. En Portonovo o máis probable é que recunque no cargo José Antonio Gómez logo de presentarse en listas abertas. Non sempre, históricamente, as listas sempre foron abertas aquí, cousa que cambiou en moitas cofradías. A partir foi como sempre, a xente foise apuntando, aqueles que tiñan inquietud por formar parte da Xunta Xeral foronse anotando, había moitas baixas xa por jubilación da anterior gestión, incluso dentro do Cabildo tamén, e fomos capaces de formar unha lista única, solamente había un suplente que é o que había polo que hubo que facer votacións, normales, con boa participación, que pensei que iba ainda a ser menos, porque a veces cando está o equipo formado parece que xa, bueno, como está formado non acuden, e ainda así acudiron bastante xente. José Antonio Gómez leva sendo patrón maior de Portonovo dende o 1996, aínda que xa antes fora vicepatrón outros 8 anos. Media vida dedicado a unha confraría que agora volveu a darlle respaldo cos seus votos, algo que agradece o patrón. Lógicamente satisfeito de que xa na última reunión me propuxeran continuar, todo máis, non podo dicir de outra maneira. Valoración moi positiva en canto ao respaldo que me está dando a xente, xa pensando que o sábado xa habíamos feito a elección do propio patrón maior, xa na calle dicindo, bueno, salistes, non? Salistes, non. Salín membro de Xunta Xeral e agora nas próximas fechas a elección do patrón maior. Si satisfeito polo respaldo que me está dando a xente. De ser escollido patrón maior portonovés como se agarda, Joselito, como lle chaman familiarmente a xentes do mar, presentarase á reelección de presidente da Federación Provincial de Pontevedra, cargo que ostenta actualmente, non así o da Federación Galega. En un principio, si todo marcha como está programado, para provincial si me vou a presentar, vamos a esperar a que os demais cofradías nombren, porque hai moitas que están no aire, xente que vai entrar nova, xente que non sabemos quenes van a ser, na primeira reunión da Xunta Xeral da Federación Provincial e tomarse a decisión, pero en un principio sí me promulgou a volver a presentarme a presidente. Cara a galega non é esa a miña intención para nada, nunca tuve esa intención, penso que na provincial teño unha labor ainda moi boa que facer, levamos uns anos moi revoltos, de tensións, temos moitos problemas en canto a gestión nova que nos ven por diante en canto a PPC, TAS, cuotas. Hai moito traballo que facer e penso que na provincial é onde mellor vou a poder desarrollar o pouco que eu sei ou a miña experiencia ou as conexións que eu teño e aí creo que vou a quedar. Tampouco houve sorpresas en Vilaxoán, onde podería repetir Manuel Tarrío como patrón maior. En Sanxenxo non foi mestre realizar as votacións xa que había tantos vogais como vacantes e agora haberá que escoller entre as dúas persoas que lideraban cada súa candidatura, entre elas Sauro Martínez, actual patrón. Os que sí non volverán a ser patróns maiores no vindeiro cuatrienio son Evangelina Lago en Vilanova e Benito González en Cambados. Este último levou un dos varapaus máis duros destes comicios. O sector crítico conqueriu 20 das 24 vocalías, co que González Sineiro deixará de ser non só patrón en Cambados, senón tamén presidente da Federación Galega de Confrarías. Foi un resultados que, ainda que contábamos un poquinho máis equilibrados, dado que non hubo nada fora do normal no desarrollo dos últimos anos na cofradía. O único fora do normal foi, as acusacións sempre contra min e as mentiras que, que despois demostráronse que non eran certas, pero que, que tuveron que fazer tamén en eso. Entonces, o equipo de xente era un equipo veterano, ou un equipo a máis de xente de mar de moitos anos, pero os socios elixiron o que lle gustou máis. Uns resultados que acolleu con deportividade o patrón maior cambadés, aínda que lle resultaron inesperados, ao igual que a inmensa maioría dos dirixentes de pósitos galegos. Eu sei que me presento nas eleccións e sei que o que pode pasar. Eu sei que traballei moito aquí e, sinto un pouco defraudado, un pouquinho, porque non esperas de alguna xente que despois de que traballar moito por esta cofradía e de ser unha cofradía que está punteira, pero de todas maneiras sinto-me un pouco aliviado, porque, aquí é un cargo de moita responsabilidade, leva a Federación Galega tamén era de moita responsabilidade, e, agora un pouco libre, pero tamén deseando que esta cofradía non baixe o nivel, que iso é o que teñen que manter agora.
Benito González era patrón maior de Cambados dende o ano 2000 e presidente da Federación Galega dende o 2009. Os que lle cede a testemunha recoméndalle non desatender os seguintes aspectos en Cambados. Es que o APE ten que manterse no mesmo limbo e ir a mellor. Pero manterse, polo menos manterse na flote tendrán que mellorar, porque como van moi mal. E despois, bueno, seguir potenciando a comercialización de varios produtos. E é un mundo un pouco complexo, e creo que é o que hai que facer aquí. Creo que nós estábamos traballando sobre eso. Hai unhas infraestructuras, deixas a cofradía con moitas infraestructuras, con barco, con unha batea para regenerar para o engorde da meixa, para regenerar zonas. Quero dicir que a cofradía de Cambao está dotada para seguir funcionando moi ben e debe, bueno, ahora hai que ter habilidades que gobernen, que sepan ter as dúas manos ao sitio, porque claro, é difícil a veces xogar a isto, pero bueno, eu espero que van necesitar moita suerte para funcionar, deseoña tamén. E tamén o fronte da Federación Galega coida que debe ser un patrón experimentado xa dentro deste órgano para seguir consolidando a posición de Galicia a todos os niveis. Ahora tendrán que a Federación Galega está ben situada, está situada nun CCR, influye na Comisión Europea, e só non se pode perder. As cofradías están atentas a eso e, bueno, buscar a persona máis adecuada para isto. No caso vilanovés, o sector crítico acaparou tamén a meirande parte dos apoios, quedando a candidatura continuista sen a maioría suficiente, malia que Lago xa anunciara que non pretendía permanecer no cargo, senón como vogal simplemente. Tamén na illa, Ángel Iglesias non foi quen de colleitar o apoio dos socios, deixando paso ao grupo de armadores que encabeza Uxío Chaves. En Carril, todo apunta a que será o actual presidente dos parquistas de Carril, José Luis Villanueva, o que asuma o control do pósito. Igualmente, no Grove haberá continuidade o gañar Antonio Otero, que integraba nas súas listas o ateo de agora patrón maior, Gerardo García, e actual vicepatrona, Dolores Gondar. Pois o resultado é que o Marisqueo AP sacamos por maioría absoluta as 11 candidatas que nos tocaban, correspondían, e o que é dos armadores, pois a lista de Barreiro sacou 4, máis un independiente que foi por libre, que son armadores, e pola lista de chapelos, pois 3. Con todo, na Vilameca, o socio José Luis Barreiro podería presentar unha reclamación formal nos vindeiros días para esclarecer os resultados. Desde a Secretaría do Pósito aínda descoñecen os pormenores de como se deberá acometer o reconto e de se deben ser eles os que o executen directamente ou se as papeletas deberán ser remitidas á Xunta para que as conten axentes do organismo autonómico. Os resultados en armadores de baixura son bastante axustados, a mellor decídense por un ou dous votos, entonces consideran que, claro, terminamos de facer o escrutinio casas 2 da mañán, casas horas, despois de tantas horas, pois que pudo haber algún error. En eso é o que queren alegar, un recuento por seguridade para eles, a ver se consigan algunha vocalía máis. En a ría de Pontevedra non se albiscan aínda os nomes dos que poderían ser os futuros patróns ou patroas maiores, salvo en Lourizán, onde Mari Carmen Vázquez saiu elexida como unha das 16 vogais a Xunta Xeral e xa manifestou a súa vontade de seguir no cargo. Os que si xa avanzaran que non queren continuar a fronte de cada seu pósito foron José Luis Santiago na de Marín, Isaac Manuel Querejeta en Raxó e María del Carmen Simón en San Telmo. Neste último lugar non foi preciso celebrar eleccións, pois había tantos candidatos como prazas de vogais. Como estaba previsto, a xornada electoral comezou ás 10 da mañá. Nalgúns pósitos, como é o caso de Noia, Cabo de Cruz ou Rianxo, os mariscadores foron moi madrugadores, chegándose a producir algunha que outra cola. Era moito o que se xogaban, e o que máis e o que menos acudiu a exercer o seu dereito a voto. Especialmente feliz se mostraba a primeiras horas da mañá o patrón maior noiés, Santiago Cruz. Aínda que quedaban moitas horas por diante e un duro escrutinio, o ser a confraría con maior censo de toda Galicia, 1.335 mariscadores. Aínda así confiaba en acadar o respaldo dos socios, e vai así o conseguiu. A pesar de que tiña unha dura competencia, xa que coa súa presentábanse 4 candidaturas máis, foi o gran vencedor, e o seu grupo fíxose con todos os postos da Xunta Xeral, 24 de 24. Especialmente contentos atopábanse tamén os membros do sector crítico de Cabo de Cruz. Durante anos viñeron denunciando a xestión da actual directiva en funcións do pósito, especialmente o patrón maior e a vicepatroa, Carmelo Vidal e Hermitas Pérez, respectivamente. E por fin lograron apartalos das responsabilidades de goberno. Para eles foi un día moi especial,
cheo de emocións e tamén histórico. Con moitos nervios, porque eu principalmente penso que as miñas compañeras tamén votamos 2 outros días antes un pouco nerviosas, porque claro, non sabes, sempre estuvemos por detrás, non diante. Víamos sempre todo por detrás, este ano tocounos a vivilo por diante, está un bastante nervioso. Pero agora pasou todo, estamos tranquilas. Ilusionadas? Moito. Intentar traballar, moito. Esperanzas, moito. Ideas, temos moitísimas. A ver, nosos objetivos que temos cara aquí é o día que nos toca tomar posesión, intentar saber como están as contas da cofradía, se hai algo ou non hai nada. Primeiro hai que saber como está todo arriba para ter unha asamblea xeral, informar aos mariscadores como está isto, e despois o que hai que seguir. Nós o que intentamos é tamén unha pauta, é o tema dos vigilantes, intentar falar co alcalde, que nos axude a chegar onde nos faga falta para que nos manden vigilantes para aquí, porque nós pensamos que non creo que haba cartos na cofradía como para pagar vigilantes. E as mariscadoras neste instante tampouco moito non ganamos. A ver, a hora dun cambio era, porque levan 20 anos gobernando os mismos. E o cambio necesitábamolo, pero bueno, xa. E ora, como dicía Marita, pois temos que mirar como están as cousas. Ganas de traballar moitas, ahora que, na medida que podamos tamén. Porque ilusionados, si é unidos, o máis bonito do sábado xa non foi que ganáramos, foi ver como todas estábamos unidas. Unha das sorpresas da xornada dábase en Rianxo, onde o actual patrón maior, Baltasar Rodríguez Alcalde, non poderá revalidar o cargo. O seu grupo apenas logrou acadar 3 dos 24 postos da Xunta Xeral, aínda que el ocupará tamén un posto neste órgano, o ser o máis votado no sector bateiro. Como futuro patrón maior soa Miguel Ángel Iglesias, pertencente ao sector do marisqueo a pé. Tamén cae o actual patrón maior de Aguiño, Xosé Manuel Oujo, e o de Portosín, Eduardo Carreño, que non se presentou á reelección. Polo demais, poucas sorpresas. En Ribeira, Xosé Antonio Pérez opta á reelección, como tamén os de Portodosón e Muros, Tomás Fajardo e Daniel Formoso, respectivamente. Tamén haberá cambios na Pobra, coa marcha de Manuel Maneiro, sendo as opcións máis probables as de Ismael Montes e Héctor Maneiro, os dous do sector de Aflote, que foron ademais os que recibiron maior número de apoios. O rianxeiro Francisco Alcalde seguirá á fronte do Consello Regulador do Mexillón. A súa foi a única candidatura presentada para presidir o órgano que regula a denominación de orixe protexida do bivalvo. Os socios apoiárona por ampla maioría, así como as candidaturas do resto dos vocais do Consello, ao presentarse tan só unha por cada cargo. O proceso todo das eleccións desenrolouse con total normalidade, con total transparencia, e afrontamos esta nova etapa con a maioría dos cargos renovados e con moita ilusión tamén. Son moitos os retos e proxectos con que Francisco Alcalde asume a renovada presidencia do Consello Regulador do Mexillón de Galicia. Entre os principais destaca a necesidade de elaborar un novo regulamento, xa que o actual data do ano 2000 e de seguir traballando para a consolidación da DOP. O primeiro que temos que levar a cabo, lógicamente, é a elaborar o que é un novo regulamento, non? Xa que o que temos é do ano 2000, que está desde logo bastante anticuado, un pouquiño obsoleto, realmente que as necesidades que ten a día de hoxe o que é o Mexillón de Galicia. Por outro lado, está claro que é a consolidación da denominación de orixe protexida. É certo que durante estes 4 últimos anos fixemos o que é un cambio significativo, non? É dicir, pasamos de non ter ningunha a 40 empresas, etc., pero iso non é suficiente, non nos conformamos. Entonces, o que necesitamos é un maior número de membros en cada unha das súas fases. É dicir, necesitamos unha maior incorporación do sector produtor e, desde logo, contamos tamén co apoio de máis empresas. Os avances en investigación para minimizar as consecuencias da toxina e a loita contra a competencia desleal ocupan tamén un lugar destacado na axenda do reelixido presidente. Por outro lado, está claro que outro dos objetivos é a investigación, é dicir, desde o Consello Regulador, fortalecer o Departamento de I+D+I deste Consello Regulador e apostar pola investigación principalmente polo que nos está afectando que é todo o sector, que é o tema de toxinas, non?
E depois, o cuarto objetivo é continuar o que é a nosa tarefa de loita contra o fraude e os produtos mal etiquetados do mexillón, non? Precisamente un dos principais problemas que ameaza o sector é a inminente entrada en vigor da nova normativa europea de etiquetaxe dos produtos de alimentación, que non inclúe as conservas. O non ser preciso identificar a orixe do produto, consideran dende o Consello que se está a amparar legalmente unha fraude ao consumidor. O que vai a pasar que a partir do 13 de decembro deste ano 2014, pois todas as conservas de pescados e mariscos e transformados procedentes de terceiros países que entren na Unión Europea, pois non estarán obrigados a indicar, entre outras cuestións, nin a orixe nin a especie. Isto que estou comentando é algo surrealista, é dicir, é moi difícil de entender non somente por parte dun sector, sino tamén por parte dun consumidor, non? Porque desde logo a primeira consecuencia que vai a haber é a invasión de conservas procedentes de terceiros países que entren na Unión Europea e que lógicamente, o consumidor as verá como se fosen europeas, porque non van a indicar a orixe, non? Entonces, eso vai traer primeira repercusión negativa ao consumidor. Primeiro, porque estará cego de información a hora de adquirir un produto. Segundo, está claro que os produtos do mar de Galicia se van a ver desprotegidos, non, frente ao produto foráneo, non? E terceiro, tamén as empresas que están traballando honradamente produtos locales de calidad que van ver como van a sufrir unha competencia desleal. A este respecto, o Consello remitiu un escrito á Unión Europea solicitando a inclusión das conservas no regulamento de etiquetado, polo que agardan que a súa proposta de modificación se faga efectiva antes do 13 de decembro. Na nova etapa que está por vir, a alcalde volve facer un chamamento á unidade do sector para sair adiante nun momento bastante complicado para os mexilloeiros que veñen encadeando malas campañas por mor das mareas vermellas. A situación do sector está condicionada durante os últimos anos, entre outros factores, pola continuidade de peches que está habendo, peches administrativos condicionados principalmente pola marea vermella. Nestes momentos, está a gran maioría, prácticamente todos os polígonos de mexillón todos abertos, é o que se intenta, entre comillas, salvar unha difícil, agora na campaña da Navidad, salvar o que é un pouquiño a campaña de todo o ano, non? Moi difícil, moi tarde, porque prácticamente o que é o sector produtor botou todo o ano prácticamente sin traballar. E o que é o sector transformador, está intentando apurar ahora as últimas horas tamén o que non se traballou durante todo o ano. Dicir que vimos de pasar 2 anos nefastos, do ano tamén 2013, moi condicionado tamén polos peches, este ano 2014, aunque queda solamente prácticamente o mes de decembro, tamén vai ser un ano bastante nefasto, pero vamos a esperar 31 de decembro para poder facer unhas valoracións máis acertadas, non? Pero xa che digo, principalmente negativas e condicionadas pola maioría dos peches que tuvamos ao longo de todo o ano. Se a situación dos peches, a iso lle sumamos tamén o que é a desunión que hai en todo o sector tamén, no sector produtor, non? Que, desgraciadamente, as asociacións, cada unha polo seu lado, se a iso lle sumamos, está claro, tamén os problemas que temos de produtos mal etiquetados, problemas de fraude que temos de mexillón foráneo que fan competencia desleal o que é o mexillón galego, enganando ao consumidor, pois está claro que a situación do mexillón de Galicia non está pasando polos seus mellores momentos, non? Por eso o que pido é un pouquiño entre todos, un pouquiño de esforzo para intentar o que é solventar esta situación. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.